Interesante a pregunta. Mira, eu medrei musicalmente, digamos, cando estaba estudiando nun mundo que originalmente era un mundo destinado a homes, que era o mundo da música clásica. Cando empecé a estudiar xa había moitas rapazas que estudiaban violín, violonchelo, así que nese sentido, pois, non atopei ningún problema. Si é verdade que despois, a hora de traballar, enfrenteime cunha realidade bastante diferente, non? E era que en casi todas as partes onde caía, pois na Orquesta de Cámara do Concello de Coruña, na banda municipal, eran todos homes. Despois cheguei al Bar na Lubre, eran todos homes. Despois comecei carreira en solitario, todos homes. A única vez que tiña así a experiencia de compartir con outras mulleres da música galega, pois cando se facían concertos onde nos xuntábamos, pois Uxía, eu que sei, o Di Galego, bueno, e digamos que a primeira vez que compartín proxecto con outra muller foi con Cristina Pato. Entón sí que, claro, teño unha visión un pouquiño da profesión pois bastante inmersa no masculino, claro. Pero problemas nunca tiven, a verdade é que non. A ver, hai moitísima xente que está a facer música, hai xente como a xente da Central Folk que está aí facendo o seu traballo, non? Porque todo isto continúe e vaya máis, se profesionalice totalmente, porque si é verdade que antes era algo prácticamente que todos os músicos que se dedicaban a isto pois tiñan outros traballos, non? Pero sí que vexo que hai moitísima xente que veñen ademais cunha formación que antes non era posible, non? Está internet, están todos os vídeos en YouTube onde ti podes beber de outras fontes, ver o que está pasando alrededor do mundo a nivel musical, coller influencias, hai moitísima información. Logo, os mozos que veñen agora, mozos e mozas que veñen agora collendo o relevo, veñen pois moi formados e con moitas ideas e quizáis tamén un pouquiño máis osados e máis valientes á hora de innovar e de facer outras cousas. Que pasa? Que xusto están chegando esta xeración de músicos cando a industria está daquela maneira, entón o están tendo complicado. Tamén é verdade que, bueno, que internet abre as portas a todo o mundo e tamén é verdade que hai que ter sorte, é dicir, podes ter a sorte de que alguén te atope aí e flipe contigo e te abra todas as portas digamos, do mercado e da industria, pero, bueno, que non é fácil, e máis, pois, nas nosas músicas, non? Que están un pouquiño máis, digamos, se moven un campo máis reducido, pero seguimos salindo estranxeiros, seguimos levando o galego polo mundo adiante e eles veñen pisando moi forte. Hai relevo, hai. Eu creo que sí. A pintura, a ilustración, lo teño clarísima, mais ando sempre cas libretas, cas acuarelas, cos lápices, estou, digamos, entre comillas, enferma ca pintura. Sí, eu creo que sí, que acabaría dedicándome a eso. Pois sempre que caigo por aquí, sempre o digo, para min son momentos moi especiales, esta é a terra de meu pai, estas son as festas grandes de Lugo, non hai outras máis grandes, e das máis grandes de Galicia, porque a lembranza que teño sempre de pequena que isto era brutal. Eu, onde quería ir sempre era as festas as do San Froilán e as festas de Monforte, non? Porque para min eran, vamos, o máis brutal do mundo. E para min é moi especial, porque teño moitísimas lembranzas de pequena, moita familia, sempre se achegan ao concerto, non? E ás veces que co traballo é difícil xuntarse con eles, pois tamén os vexo, pois que fai moito tempo que non os vexo e bueno, para min son momentos moi bonitos. Esta plaza é unha maravilla, ten unha enerxía increíble, moi especial, e o público é, que vou dicir, da xente de Lugo. Un soño por cumplir, viaxar a Irlanda. Mira que fun polo mundo inteiro, estiven actuei hasta en Palestina, en Xerusalén, en Belén, nos sitios máis raros que non pisei Irlanda, señores, se alguén me ve por aí que se lembre de min e que me leva a Irlanda. De feito, a miña filla chameille Eire, Irlanda en gaélico. É unha das cantas pendentes, moi pendentes que teño.